Comezo eu, entón. Ben, boa tarde a todos e a todas. Moi benvidos a unha das casas de todos, o Museo Provincial de Lugo, que forma parte da nosa rede museística provincial. Para min é un placer, como deputada da área de Cultura da Vicepresidencia, estarvos dando benvida neste día en que a sección da Historia da Real Academia Galega nos escolle para ter un dos coloquios sobre tradicións e festas historicistas. Non quero cometer ningún erro, que hai aquí moito estudoso que me pode contradicir. En todo caso, para nós é un placer ter hoxe a RAG. Convidamos a RAG a facer máis este tipo de eventos en Lugo. Pouco máis. Voulle pasar a palabra a Lourenzo Fernández Prieto en nome da Real Academia Galega, e de novo darvos as grazas por estar aquí, darvos a benvida, e que non me olvide de saludar aos membros da mesa que vai presentar Lourenzo. Nada máis, moitas grazas. Bueno, moi boa tarde, escoitas, é verdade? Para o streaming, que se escoito o streaming. Bueno, vexo moitos coñecidos, moitas coñecidas, a presidenta do Consello da Cultura Galega que veu con nós, por eso chegamos tarde, que conducía eu, a vicepresidenta do Parlamento, en fin, moita xente conocida, grazas, deputada. Eu falo en nome da executiva da Academia Galega. Hoxe non pode estar con nós quen coordina a sección de Historia, que é o profesor Ramón Villares, que tuvo un problema de última hora. O único que quero é presentar, digamos, decir que estamos moi agradecidos de ser tan ben acollidos e acollidas, e iniciamos con esta xeira un ciclo que espero que continue en seguintes anos, neste caso con dúas actividades, esta primeira en Lugo e unha segunda que faremos en Vigo a semana que ven, que teñen que ver con como pensamos o pasado, non? Entón, bueno, logo xa a mesa presenta o académico e profesor Pejerto Saavedra, así que non entro no contido concreto, pero sí decir que nos parece importante, efectivamente, e por eso agradecemos a acollida e agradecemos a presencia, levar a academia máis alá da academia, e máis alá da lingua tamén, non? É dicir, nós somos a sección de Historia e, bueno, moitas veces parece que a academia solamente se dedica a unha única cousa, e a academia nace como tal, non? Sin apelidos. E cando nace institucionalmente con esa idea. E neste sentido esta actividade ten que ver, pois, con aquelas festas que nós creamos, cando digo nós, digo un nós colectivo, desde as máis recentes, ¿no? Como Ar de Lucus, ata as máis antigas como a Reconquista de Vigo, pasando polas as torres do oeste e unhas cantas máis, non? Entón, queremos facer unha reflexión sobre como, desde o presente, construímos o pasado, vemos o pasado, e, ademais, como somos galegos e galegas, comemos o pasado e disfrutamos do pasado, que é o que máis nos gusta, non? E isto é un pouco a idea da... Todo isto está basado tamén nun concepto moi querido na historiografía, que é a idea de invención da tradición, non? A tradición non existe. Aínda que nos empeñemos en falar do tradicional, cada xeración ten o dereito e a obriga de construir a tradición. E algunhas permanecen, e lle chamamos tradicións tradicionais, e outras, pois, como Ar de Lucus, confiemos en que permaneza, pero polo de agora acaba de chegar, pero cunha forza que merece atención. E por eso empezamos por aquí, precisamente. O sea que, moitas grazas pola asistencia e grazas pola acollida tamén. Bueno, boa tarde. Quero, antes de nada, reiterar o agradecemento ao Museo Provincial de Lugo e á súa directora, e á Deputación Provincial como responsable desta institución, pola acollida desta actividade, que é a primeira que se fai, como xa señalou o meu compañeiro Lourenzo Fernández Prieto, non? A primeira que se fai, escollemos pois as festas do Ar de Lucus e máis a festa da Historia de Ribadavia,
de Ribadavia, entre outras, non, que se poderían escoller. O lógico sería celebrar cada festa no seu sitio, pero isto complica bastante o calendario, non? E obligaría a multiplicar as reunións, non? En todo caso, a idea da academia, como o señor dixo Lourenço Fernández Prieto, pois é celebrar unha serie de mesas redondas sobre aquelas festas que foron aparecendo nas últimas décadas e que se consolidaron algunhas de modo casi espectacular, non? E que remiten á historia, é dicir, que tratan de legitimarse invocando a historia ou tratando de recreala. Hai que dicir que a palabra invención non ten nada de peyorativo, non? Neste caso, invención souba sempre, non? A queimada non ten 100 anos, e, sin embargo, parece xa que é un rito celta, non? Ou a Santa Mene de Brión, pois non ten, a romería non ten 200 anos, e tamén parece non, que é do caso do tempo da predicación, suposta predicación do apóstolo Santiago, non? E así poderíamos seguir, non? Moitas festas do Carme, pois a maioría son do medio do século XVIII ou posteriores, e presentanse en romerías que estiveron sempre aí, non? Tampouco quere dicir, o da palabra invención, pois que se trate de crear algo de nada, non? Senón que utilízanse en moitos casos materiais históricos, pero nun contexto novo, selecciónase, non? Fundamentalmente, non? Neste caso, son dúas festas que teñen como objetivo fundamental, penso, non, o de fortalecer a cohesión do grupo ou a identidade local, non? Destacando pois a continuidade ou a antigüedade ou tratando, repito, de recrear mediante materiais históricos, non? O primeiro, pois houve os aspectos do turismo tuveron moita importancia, pero co tempo eu creo que isto para os organizadores das actividades isto queda moi no segundo plano, non? E imponse máis ben os aspectos de carácter cultural, non? A reflexión, como digo, faise do punto de vista da historia, podía facerse tamén desde a antropoloxía, non? E aias, o feito de que prestemos atención a estas festas, pois significa que a academia lles concede unha importancia como feitos culturais, non? Hai que ter en conta a este respecto que a participación da xente é moi numerosa, que son moitos os grupos, non? Os grupos que se implican, colectivos, etc., que se implican no traballo, digamos que, de recrear o pasado, e tamén son máis aínda os que despois participan ou asisten a estas celebracións, non? De modo que o pasado, en moitos casos, é percibido de acordo con estas elaboracións que fan as persoas que organizan, os colectivos, etc., que organizan a festa. Isto, digamos, ao final, ten un impacto na población, un impacto masivo como xeito de ver a historia. Frente ao mellor aos traballos académicos que son que teñen un alcance máis limitado, non? De modo que, insisto, en que se trata dun recoñecemento, digo, da importancia cultural destas actividades e do impacto que teñen na visión da historia, na visión, digamos que, popular, non? Da historia. O caso do Ardelucos, en especial, é moi chamativo, non? Non leva 25 anos, non? Creo que empezou no 2002, pero a consolidación foi espectacular. Hoxe xa parece case tan antigo como San Froilán, non? Que é de 1754, quero recordar, as primeiras feiras, non? Entón, parece unha celebración que tuvo aí de sempre. Creo que a ningún alcalde ou alcaldesa se lle pase pola cabeza no futuro pois quitar esta festa, non? Porque sería un obxecto de disturbios, non? Unha medida deste tipo. De modo que está un pouco, concretando un pouco o sentido da mesa de hoxe, non? E para falarnos do Ardelucos e máis da Festa de Historia de Ribadavia, temos, no primeiro caso, o profesor José Carlos Sánchez Pardo, que é profesor de titular de Arqueoloxía na Universidade de Santiago, é arqueólogo, pero dedícase
unha época que non era moi habitual en Galicia por os arqueólogos, non? Que é a tardo antigüedade ou a Idade Media, non? É unha época, creo que, da que a arqueoloxía, unha época que pode esperar moito da arqueoloxía, tendo en conta moitas veces a escasez de fontes escritas, non? De feito, a tesis sobre territorio e poboamento na antigüedade é apenas Idade Media, non? É un autor dun máis de 50 artigos que teñen como tema fundamental pois, o territorio e a paisaxe, non? O territorio, o poboamento, a toponimia, a aparición das parroquias, as advocacións, tamén outros aspectos, o control do territorio, a través das fortificacións, non? E outros elementos, como son as necrópolis, etc. Non? De feito, dirixiu dúas tesis, unha sobre a necrópolis e outra sobre recintos fortificados. Non? Pese a súa xuventude, non? Pois é un profesor e investigador que ten un reconhecimento amplio, tamén no terreo internacional. Non? De feito, as publicacións dele, moitas están en revistas estranxeiras, non? Autorizadas, revistas de arqueoloxía, de patrimonio, non? Ten estancias fora, ten contacto con grupos internacionais, entonces, ainda que, repito, que o seu currículo está consolidado e reconocido hoxe, pois esperamos, non? De cara ao futuro, moitas máis cousas del, non? Que o que ademais é lugués, non? Sí, que, non? Por outra parte, para falar da Festa de Historia de Ribadavia, está Anselmo López Carreira, catedrático de instituto e tamén profesor na UNED, non? Ten unha ampla traxectoria de investigación, pois é un medievalista de referencia en Galicia, non? Autor dunhas dúas dúcias de libros, non? Algúns moi lidos, porque foron reeditados, non? Editados varias veces, que tuveron amplia difusión, non? E a súa investigación, simplificando, céntrase fundamentalmente en tres eixos, non? Tres temas, grandes temas, que por unha parte o movimento irmandiño, ao que ten feito contribucións fundamentais, ou as fundamentais, penso eu, non? Que hai, ao reino medieval de Galicia, outra das súas, diríamos que das súas teimas, non? A reivindicación deste reino escurecido, non? Varios libros, o último, dirixido por el, que é as actas dun coloquio, dun congreso que organizou a Diputación da Coruña, titulado Regnos Totus Galaecia, non? Que acaban de aparecer, el foi o coordinador e máis o editor científico, non? Hai que dicir que esta loita en Galicia, eu creo que vai tendo certo éxito, fora de Galicia menos, non? Tópase cun muro, non? Muro ainda non hai moito, eu vía nun coloquio organizado por un profesor da Complutense máis académico da historia, que decía sobre o nacemento do Portugal, dice, a partir dun condado leonés, non? Era o título do coloquio, non? Así que aí hai unha resistencia numantina, non? Que nunca mellor dito, non? E finalmente tamén a cidade de Ourense, non? A que dedicou a tesis e moitos outros publicacións, como algunhas coletáneas de documentos, non? E isto engádeselle, pois, as súas publicacións de alta divulgación, non? Manuais, capítulos de manuais, etc. Non? Teño que rematar, falando del, que creo que somos dunha quinta, levamos, hai máis de 40 anos, se non me equivoco, que coñezo, siguen a súa traxectoria, e é unha persona que, vamos, que me merece moito aprecio, porque na universidade hai que investigar, non? Mais ou menos, non? Tamén hai xente que non investiga, unha vez que se consolida, non? Dedícase a descansar e a non estresarse, non? Unha vez que se estabiliza, pero non é a maioría, non? A xente investiga por vocación, non? Por vocación, non necesidade, pero nos institutos isto é evidente, non? No instituto, un profesor, un docente non espera ninguna promoción da súa investigación. Non? Entonces, o caso de Anselmo, que fixo toda a súa obra como profesor de instituto, non? E que por vocación de investigador e por compromiso co país, sostido ao largo de moitos anos, pois creo que é unha cousa digna de destacarse. Non? E, sin máis, pois, hai dou a palabra, falará cada un sobre media hora ou pouco menos, primeiro José Carlos Sánchez Pardo, despois Anselmo López Carreira, e logo pois haberá o turno de intervencións para todos vostedes. Non? Así que damos a palabra a José Carlos Sánchez Pardo.
Bueno, hola, boa tarde. Sí, escoitase. Bueno, tiña a intención de erguerme e facer un pouco de pé, pero creo que non vai ser posible, non? Porque polo streaming creo que teño que estar aquí, vale, non, sempre é máis cómodo, eu creo que é un pouco máis dinámico. Bueno, comezar agradecendo moi sinceramente, moi de corazón, a invitación da Real Academia Galega a dar esta charla, ao profesor Ramón Villares, aínda que non poida estar hoxe aquí, e toda a organización tamén do Museo de Lugo por invitar a pensar unha xornada tan suserente como a esta. Tamén quero dicir xa de inicio, agradecer moi profundamente tamén mentres me estaba a presentar o profesor Pejerto Saavedra, que foi profesor meu, o que admiro moitísimo a nivel de profesional e investigación, pois realmente un placer que alguén como él pois me adique esas palabras, de verdade que o agradezo. Sen embargantes, debo dicir que a invitación, pois, é un pequeno regalo envenenado, porque non é, debo dicir xa desde o inicio, non é o meu ámbito, a zona de confort. Eu podería falar, se vostedes queren, podería falar do territorio do Lugo na Alta Idade Media, na tarda Antigüidade. Precisamente estou preparando agora algo sobre o mundo suburbano en torno a Lucus Augusti. Pero claro, isto é outra cousa. Esta idea, entendo ademais, moi interesante, moi suserente, que podes facernos pensar moito, de ver a invención da tradición e o que significa. De feito, o nome que puseron a miña charla tampouco lle tería dado exactamente ese, pero eu fui un poquinho ás presas. Non vou falar en absoluto da vida romana, non vou falar da arqueoloxía, imos falar da reinvención, da como un pasado, en este caso romano, pero podería ser outro, de feito despois falarase do medieval, sérvenos para identificarnos, retratarnos, legitimarnos e buscar tamén moitas veces raíces que, aínda que non sexan verdadeiras, poden valernos igual porque as precisamos, non? Un pouquiño as reflexións que vou facer nesta charla. Teño un guión que é un pouquiño para ir falando de distintas ideas, que espero que se poida seguir ben, pero a miña idea é, sobre todo, reflexións. Eu non penso, nin osaría afirmar nada nesta presentación, nin asentar ningún tipo de ideas. O que vou facer son reflexións en voz alta mentre preparaba isto, que realmente é a primeira vez que me dedico un poquinho a afrontar este tema, que por outro lado xa era hora, porque na arqueoloxía hoxe en día é inviable facer arqueoloxía sen pensar no sentido que ten a arqueoloxía na sociedade actual e na implicación coa sociedade. É como a sociedade ve a arqueoloxía e o patrimonio, diso hoxe en día é inseparable. Entón, creo que tamén é algo que é beneficioso para mí mesmo. Entón, non é necesario que diga que o Ar de Lucus, simplemente vou dar uns poucos datos sobre o que é o Ar de Lucus, que vostedes coñecen mellor que a min. Pois é unha festa de recreación histórica que comezou no 2001. Realmente ten 24 anos celebrándose, é moi pouco tempo realmente, como dicía antes. Precisamente antes dicía o profesor Lourenzo Fernández Prieto que esta é máis recente, sen embargo, das que 4 que se fala é a que se remonta máis antigo. E curiosamente a primeira é a que se remonta máis recentemente, non? É curioso. A mellor a sociedade, a medida que vai pasando o tempo, busca raíces máis atrás. Eso mellor podemos falalo no debate. En todo caso, o que é indiscutible é que neses 24 anos colleu un pulo, unha forza que hoxe en día é unha festa absolutamente, é unha tradición verdadeira, asentada, da igual que sexa recente ou non, está asentadísima, e ten unha forza, un pulo que sigue crecendo. O sea, nin sequera chegou a un mínimo, un tope. Sigue ano tras ano superando rexistros, non? Como vostedes saben, unha das características, festas de recreación existen, non? A Ar de Lucus non é nin moito menos a única, é a primeira festa, hai moitas festas de recreación, e ademais existen festas de recreacións deste tipo, un pouco de pasado romano, e tamén en outras zonas do Estado existen de cartasineses romanos, íberos, etc. Pero, neste caso, o Ar de Lucus o que ten característico é que está feita, agora falarei tamén diso, non simplemente desde arriba, é dicir, o Concello ou unha promoción
digamos que quere que se faga isto, senón que está feita desde as propias asociacións luguesas. O sea, hai colexios, asociacións, asociacións de veciños, hai unha implicación, tamén xunto, por suposto, co Concello, moi profunda. Eu creo que unha das características que están na base do éxito do Ars de Lucus, e que despois podemos discutir, non? Pero creo que tamén unha das características do Ars de Lucus que probablemente non estea tan forte, polo menos, noutras festas de recreación histórica que existen. Outra característica é que non é simplemente romano, senón que precisamente, despois falaremos diso, inclúe xa desde o inicio e cada vez con máis forza o elemento que se chaman castreso, tamén podemos falar de galaicos, pero bueno, o elemento castreso, non? A pé de iguais, aínda que moitas veces o romano parece máis vistoso, pero está a pé de igual co romano. Bueno, tanto éxito ten que, obviamente, pois xa saben vostedes que está declarada Festa de Interese Turístico Internacional recentemente, primeiro turístico nacional e internacional, con unha participación cidadá masiva, que ahora falarei tamén por aí algúns datos que conseguín atopar, non sei se son de todo correctos. Entón, como dicía, creo que este tipo de festas, eu entendo que era o objetivo da Real Academia Galega o considerar este tema, e son moi propicias para analizar como se reconstrúen as percepcións do pasado na sociedade actual. Non imos, por suposto, nin se me pasou pola cabeza en ningún momento entrar a xulgar o tema do rigor histórico ou non, é algo que creo que ademais, primeiro que non ven a conto, despois é unha actitude moitas veces moi elitista, moi académica, de cando hai unha película, etc., hai un anacronismo, eso é algo que precisamente vai, creo, moitas veces na nosa contra, non? Aínda que eso non quita que despois podamos discutir algúns estereotipos que sí que creo que é máis importante, non, sobre o pasado e de onde bebemos as nosas fontes do pasado, pero insisto, non pretendemos aquí ou non quero xulgar, senón observar, analizar como a sociedade nosa, concretamente aquí en Lugo, está apropiándose, recreándose e reinventando un pasado. Pero claro, o primeiro, poño unha pregunta arriba da mesa, é cal é ese pasado? O sea, que pasado para, non sei, que é o pasado, por exemplo, o pasado o Lugo romano, non? Que o que sabemos a nivel histórico-arqueolóxico, o que se conta habitualmente nos medios, o que se ve cando paseamos e vemos pois, o museo, as termas, a muralla, o que se intúe, o que a xente intúe, o que a xente lle gustaría que fora o pasado. Probablemente un pouco de todo é o que sae nestas festas, non? A visión do pasado mezclada de distintas fontes. Claro, o Ars de Lucus efectivamente é un fenómeno entón cultural contemporáneo, moi contemporáneo, de fai 21 anos, non? Aínda que a orixe, obviamente, estivo por parte do Concello para revitalizar o centro histórico, ademais coincidiu foi o ano seguinte, se non me equivoco, da declaración da muralla como Patrimonio da Humanidade pola UNESCO. Creo que unha das cousas que precisamente explica o éxito do Ars de Lucus, podemos debatilo, o mellor non é esa, pero creo que unha das claves é precisamente que a propia cidade convertese nun escenario vivo. A muralla, os monumentos, todo o entorno, o perímetro urbano de Lugo é un escenario vivo da festa, non é simplemente un suxeito pasivo, non? Bueno, o que dicía antes dos datos, estive a buscar un pouquiño do último ano, no 2024, creo que distribuíronse 3.000 programas en inglés, 12.000 en castelán, 15.000 en galego. Cada vez chega máis xente fora de Galicia, xa non é unha festa únicamente de Lugo, da contorna, e que realmente está chegando moita xente atraída por esta festa. A ocupación hosteleira no ano pasado ocupou 100%, e, bueno, calcúlase, según puiden ler, máis de 200.000 persoas. E unha cousa que hoxe en día é fundamental é tamén a participación digital, que tamén é outro dos factores de éxito, non? Según puiden atopar, pois máis de 50.000 seguidores en redes, 850.000 impactos das publicacións relativas ao Ars de Lucus, e máis de 1 millón de visualizacións de vídeos, agora isto que se chama Reels, relativos tamén ao Ars de Lucus, non? Entón, como dicía, non é un caso único, existen outras festas deste tipo, pero realmente o que sí é un caso único, ou polo menos dos primeirísimos con máis forte e máis excepcionais, é a forza que está collendo en pouco tempo e cada vez máis. Ten unha festa dunha forza moi profunda a nivel social. Ahora paso a pensar un pouco en voz alta. Por que ten tanto éxito o Ars de Lucus en Lugo? Por que? Eu creo que obviamente son moitas causas, non me atrevo a dicilas, e haberá xente máis preparada que a min para pensaras, pero eu creo que aparte, por suposto, da promoción, dunha boa organización, das redes sociais, que efectivamente cada vez funcionan máis nisto, dos beneficios económicos que fan que tamén moitos sectores impliquen, porque creen que tamén é necesario e pode ser rentable, pero sobre todo, eu creo que o que
el Lugo, por que triunfou el Lugo esta festa é porque había un nicho e unha demanda social, aínda que fora inconsciente, sobre a inicios do século XXI, para ter unha festa e unha legitimación e unha forza cidadá identitaria que non existía. Eu creo que o Ar de Lucus cubriu, non sei de forma voluntaria, consciente ou inconsciente, ese nicho, esa necesidade que existía en Lugo. Esa demanda, pensando un pouco tamén, creo que basease en dous pilares, non? Unha por a necesidade que é común en toda o mundo contemporáneo, non no mundo de hoxendía, polo menos no occidental, de referentes de identidade nun contexto de fortísimos transformacións que estamos a vivir cada vez máis rápido, non? Pero tamén, tirando un pouco para o tema do patrimonio, dos estudios de arqueoloxía e patrimonio, creo que tamén existe, é innegable, un crecemento da conciencia social sobre o patrimonio. O Ar de Lucus sería impensable fai 50 anos, creo. O sea, que alguén se disfrazara de romano, que todas as cidades se disfrazara de romanos nos anos 70, eu creo que sería impensable, non? É impensable. E hoxe en día é algo que é demandadísimo. Hai esa conciencia cidadá sobre o pasado, igual que despois falamos das ferias medievais, o sea, hai unha demanda, igual que cada vez temos máis en crise a idea de que os estudios de humanidades podan valer para algo, a mesmo que sucede iso, estamos asistindo a unha demanda moi grande por parte da sociedade de un pasado, de coñecer o pasado, de vivilo, é unha cousa que ademais creo que os que traballamos en humanidades, en arqueoloxía ou patrimonio ou en arte, debemos precisamente aproveitalo, ir da man dese movimento. De todos modos, debo dicir que tampouco é algo que se nazca un día a outro, porque, mirando un pouquiño algunhas excavacións para outra cousa dos anos no ano 86, cando se fixeron os 3 parkings e comenzou as primeiras excavacións segundo a lei de patrimonio no ano 86 aquí en Lugo, xa houbo contestación, aínda que finalmente os restos atopados, Felipe coñecera mellor que a min, foron destruídos, pero aquí se pode ver, non sei se lee moi ben no periódico do 1986, decía, a necrópolis tardorromana de la Plaza de Constitución foi destruída sin miramientos. Non xa empezaba a haber contestación fai 40 anos sobre isto, é dicir, algo que probablemente nos anos 60 non pasaría ou nos 70, penso eu, é a miña percepción. Despois, en 1995, sai un PEPRI, esa comeza realmente nos últimos 20 anos, 30, temos unha moi forte conciencia social sobre o patrimonio. Eu creo que son dous pilares que explican parcialmente, polo menos, o éxito do Ar de Lucus. Entrando tamén un pouquiño no tema, vou quitar aquí o sonido, o tema é a reinterpretación tamén do pasado, que unha das cousas que acaba de explicar o profesor Pejerto Saavedra é que precisamente o pasado aquí non imos valorar se está ben feito ou non, está reinventándose, reinterpretándose constantemente. Eso pasa sempre, pero nestas festas pasa de unha forma moi rápida e moi espectacular. Podemos analizarla como se fóramos antropólogos maravillados de donde, que normalmente no día a día ninguén nos fala de pasado, de historia, de pronto en unha serie de días todo o mundo saca as súas fontes de cada un de seu pai e de nai e fan unha visión do que eles conciben como pasado, non? Para os que estudiamos historia e arqueoloxía, pois é fascinante, porque podemos ver, participar non ser os pesados que falan de historia, non? Uns frikis, non? Realmente todo o mundo interesa eses días sobre o pasado, da súa maneira, non? Entón, obviamente, como dicía, non me importa aquí a fidelidade histórica, pero sí que quero meter unha cuña, do pouco que tampouco son especialista en recreacións históricas, pero sí que sei, tenme dito moita xente, que o presidente está moi ben asesorados e creo que unha das festas con maior rigor, porque entre outras persoas, Aurelia sabe, tamén Enrique Alcorta, que acaba de xubilarse como arqueólogo deste museo, que é un grandísimo especialista no Lugo romano, asesorou a moitas destas recreacións, é dicir, están feitas con moito rigor, non é... Obviamente ten licencias, hainas, e agora falaremos delas algunhas, pero é dos festas que probablemente están feitas con máis rigor, sobre todo, eu creo, pola parte romana. O mellor pola castres hai un poquinho máis de inventiva, non? Tamén porque coñecemos menos. Sí, ainda así, obviamente hai licencias como os cornos para beber, que non sei onde saiu a idea, pero todo o mundo encanta ya de beber dos cornos, os nomes de grupos derivados de mitoloxía. Non, pero, insisto, isto non é unha crítica, pareceme fantástico, é unha invención constante, non? Derivados de mitoloxía que non é de aquí, da Galia, de nórdica, etc. Calquera cousa é benvida, non? Nesta mezcla. Pero, unha cousa que sí creo que como historiadores e arqueólogos sí debemos poñer arriba da mesa é realmente de onde bebe as nosas fontes, porque eso sí que é algo que é un discurso hexemónico e que debemos un poquinho discutir. De onde saen as fontes
para que a nosa sociedade actual reinvente o pasado romano, non? Eu creo que no imaginario colectivo temos todos ideas de idealización do pasado, moitas veces moi románticas, cun tempo glorioso, outras veces como nostalgia, orgullo local e identidade. Pero moitas veces estas ideas que estamos asumindo, por exemplo, no Ar de Lucus, veñen debemos sabelo, de autores clásicos. As poucas fontes que temos realmente escritas para a época romana pues son de autores que non eran precisamente objetivos, están falando, eran motivacións políticas ao servizo de Roma, moi etnocéntricas, ademais, que consideraban os bárbaros con unha serie de tópicos, que se comían bellotas, que aínda que no mundo académico sábese que son visións que non son reais ou non son objetivas e que responden a tópicos, permean moito no que chega á sociedade. Entón, moitas das ideas que estamos asumindo para recrear o Lugo romano veñen de aí. Ademais, sempre vese o indíxena como un outro que sempre é un pouco antagonista do romano, reproducindo moitas dicotomías que nas investigacións pois sábense que non son así, de barbarie e civilización, primitivismo e modernidade, nativos tranxeiros. E non digo porque isto sexa correcto ou incorrecto, é porque isto pode afectarnos moito tamén a nivel social. A propia forma ao propio Ar de Lucus, non é ninguna crítica, tamén pode reproducir desigualdades, estereotipos, ideas de poder e perpetualos de alguna maneira. Vale? Non é... Quero dicir, isto sí que creo que é algo importante, de onde estamos asumindo as ideas que reproducimos cando disfrutamos desta festa. Non? Tamén redúcese moito a complexidade do pasado, obviamente, é normal, é inviable facelo de outra maneira, represéntase case sempre élites guerreiras, se pensamos ben, son todos guerreiros, prácticamente. Parece que o único que se facía nesta época é pelesar, prácticamente, cando realmente o 90% do tempo é a subsistencia, labores de mantemento, de subsistencia, o rol tamén das mulleres, dos nenos, hai moitísimas cousas que se esquecen nestas festas, non? Vaise o que parece que de novo, temos unha idea que se nos ven sempre vendada de esas fontes, ¿no? Entre outras, non? É unha historia, pois iso, tradicional que realmente está aínda moi calada na idea, na mentalidade colectiva. Tamén outras preguntas que podemos facernos, por exemplo, por que se elixe esa parte da historia de toda a historia de Lugo, que podía ser? Por que se elixe esta? Por que se cree, por exemplo, que mellora a época romana, por exemplo, que a Idade Media, que tamén temos pois, a catedral, temos o papel de Lugo, por exemplo, na Alta Idade Media, etc., ou na plena Idade Media. Por que? Probablemente, isto entendo eu, é máis destacado, pois obviamente que Lugo neste período era a única civitas, a única cidade de Galicia. Despois está, claro, en Galicia, se tomamos Brácara, Augusta, tamén obviamente, pero realmente de todas as cidades galegas, Lugo é a única que é unha cidade, aínda que Tui fora moi grande, non tiña condición de civitas, non? Eu creo que hai unha razón, bueno, pues a mentalidade de imos coller esta parte, non noutra. Pero tamén, se miramos o mundo romano, pois o mundo romano son polo menos 5 séculos aquí no noroeste. 5 séculos é moitísimo tempo. Tendemos a coller sempre o Alto Imperial, que parecenos moi esplendoroso, cando realmente a meirande parte do rexistro arqueolóxico que temos é tardorromano en Galicia. O sea, realmente hai cousas alto imperiais, hainas, pero a meirande parte, cando se expande realmente a Galicia romana, é nos séculos 3, 4 e 5, realmente, non? E tamén, pois incluso en un mundo que xa é cristián. É dicir, que temos unha asociación de romano, alto imperial, culto aos deuses, etc., César, cando realmente estamos, o Augusto, cando estamos falando de restos que os que vemos en Lugo son a muralla do século III, de finales do terceiro, etc. Estamos collendo somente algunos aspectos, non? E tamén esquecemos o que hai fora de Lugo, o sea, estamos sempre con Lugo, pero outro día pues, trouxen uns investigadores franceses especialistas na tarde da antigüedade, estivemos en Bóveda e en Viladonga, estaban absolutamente abrallados da excepcionalidade, da calidade do que temos, ¿no? A nivel arqueolóxico para estes períodos romanos e tardoantigos. E que tamén un pouco pues, esquécese. Pero bueno, é normal, insisto, non son críticas, son un pouco reflexións de por que collemos cousas e outras non. E unha cousa que creo que é interesante, que, bueno, que vostedes seguramente saiban mellor que a min, eu creo que hai unha tendencia, pero non sei, tamén contoume xente de Lugo, que nos últimos anos, bueno, igual que ao inicio había máis xente que se quería disfrazar ou a identificarse cos romanos, cada vez hai máis xente que quere identificarse cos castresos. Isto nos leva a un tema moi interesante de que pensamos do romano e do castreso, non? Hai unha asociación moi clara
entre o romano e o imperialismo, non? Que a día de hoxe, mentres que o castreso é como o propio de Galicia. Realmente, a nivel histórico, isto non ten sentido, porque precisamente a lingua que falamos é unha das linguas máis cercanas ao latín que temos o galego, e prácticamente as bases da Galicia que temos nos últimos 2000 anos aséntanse neste momento, non? Pero, insisto, hai unha idea que creo que é interesante de por que se identifica a xente. Collín, bueno, ahora non sei se podo sair, senón o conto aquí un momentiño. Collín esta porque vin, no? O Club Deportivo Lugo, que ademais están moi chulas estas camisetas, fiz unhas camisetas inspiradas no Ardelucus, non? E di que hai dous motivos. Un son aos romanos, que ahora quería ler o texto, pero por non sair da presentación, bueno, unha das cousas que dicía é que o romano era, ahora non me lembro, que inspiración, bueno, non me vai deixar, pensei que se podía. No, bueno, a inspiración na organización ou algo así de imperial, mentres que o castreso recolle o espírito del libre e resistente dos castresos, algo así, non? Esa idea que todavía está aí, aos castresos libertade e resistencia frente ao romano, non? Isto incluso eu creo tamén, pero non sei, podemos debatilo, que incluso hai un pouco ás veces incluso asociacións tamén políticas actuais con todo isto, incluso as tendencias vanse disfrazando dunha cousa a outra, cando realmente é algo que a nivel histórico non se sostén, o sea, esta identificación, non, eu polo menos penso así. Obviamente hai moitos matices, pero é unha das cousas que creo que é máis interesante, non? Esta perda de, incluso en Lugo, de referente do mundo romano como algo negativo, mentres que o castreso si é positivo, non? É unha cousa que é interesante. E, bueno, xa vou rematando, son simplemente, insisto, ideas, non teño un guión moi preparado porque o que quería é falar e reflexionar en voz alta. Como dicía o Ardelucus, tamén vale, pois eso, sobre todo, vale para construir identidade e cohesión social. Hai moitísima, como dicía, moitísima participación de distintas asociacións, veciños, centros escolares, comerciantes, e de moitas formas, non? Pois a implicación é todo o que leva a preparar o Ardelucus, elaborar os traxes, aprender danzas para facerse día, ensaiar os desfiles, talleres artesanais. Nenos, novos, maiores participan xuntos, hai actividades didácticas sobre historia local, e, por suposto, que contribúe ao turismo e a economía local, pero, sobre todo, reforza esa identidade, ese sentimento de pertenza, non? Tamén un pouquiño, xa para ir rematando, creo que tamén é interesante contrapoñer o Ardelucus, como dicía, co San Froilán. San Froilán, que creo que, se non me equivoco, é unha das festas tradicionais máis antigamente documentada, ainda que sea efectivamente do 1754, creo que de Galicia, ou eso escoitei, non sei se é correcto, é un exemplo de festa, entre comillas, tradicional, religiosa e de mercado, asociado a un mercado, que eu obviamente non é moi divertida, pero vívese dunha forma distinta o Ardelucus, non? É máis tranquila, interiorizada, algo que xa é habitual no día a día da vida o ano tras ano en Lugo, e ademais quizáis o feito de que se faga no outono tamén dai un carácter un poquinho menos festivo, non menos festivo, senón menos explosivo que o Ardelucus. O Ardelucus, en cambio, é unha festa nova, unha festa de explosión cidadá, o sea, e ademais precisamente a inicios do verán, non? Eu sei que o San Fermín é distinto, non é comparable, pero a nivel de vivencia é algo por eso semellante, unha explosión cidadá. O Ardelucus ten ese carácter que o San Froilán non ten, non? Pero con unha clase histórico-arqueolóxica máis profunda probablemente que o do San Fermín. Penso que conviven e complementanse moi ben ambas, non creo que ninguna vaya a sustituir a outra, espero, vamos, non o sei. Pero creo que é interesante contrapoñer, non? O San Froilán, a reivindicación do outra cousa tradicional, dos labregos do que éramos fai pouquísimo, e o Ardelucus, que realmente asociarnos a algo que realmente nos din que vimos de aí, pero non o podemos ver, o sea, imos vestirnos dos romanos como podamos, a mellor maneira, e disfrutar moito, non? Entón, para rematar, esta así, creo que é a última diapositiva, bueno, pois, a idea que quería transmitir é que o Ardelucus non é revivir simplemente o pasado, senón que é unha reinterpretación e convertelo en presente. É algo que se fai sempre, non é unha novidade, pero creo que a forza que ten el Lugo e o feito de que sexa algo que está facendo a propia
tecido social lucense é moi interesante, máis que algo que se impón, non? Noutros lados intentanse facer festas destas e non funcionan. En Lugo funciona moi ben. Que gañamos por reinterpretar o pasado? Bueno, obviamente a conexión emocional, o orgullo local, revitalización cultural, ofrecer sentido, proporcionarnos raíces, sexan ou non verdadeiras, da igual, son benvidas. Unha celebración, pois eso, dun pasado compartido, que non é o que nos contan os académicos, senón que o vivimos. O vivilo é distinto que se cho contan, non? Ademais, unha cousa que creo que tamén é interesante de Lucus é que o patrimonio, a muralla, os restos arqueolóxicos de Lugo forman parte do propio escenario, o sea, eses desfiles de lexionarios diante da muralla son moi espectaculares, danlle moita máis forza a esa recreación. Os riscos, obviamente existen riscos, pero creo que son riscos que, mentre se faga co detalle que se está a facer o Ar de Lucus, pues creo que se minimizan, ¿no? A mercantilización da historia, simplificación, mitificación de feitos complexos. E, por tanto, remato un pouco un espello das nosas necesidades, da búsqueda de raíces, da procura de comunidade, de sentido colectivo. Non sei, era un poquinho o que quería contar, non sei se realmente atinei co enfoque, pero espero que poda valer tamén un pouco para o debate. Moitas grazas. Bueno, pues gracias a José Carlos Sánchez Pardo por esta exposición que tratou varios temas. Eu penso que de cara ao futuro probablemente a relación entre os castrexos e os romanos vai ser quizá o que máis cambie, non? O que máis pode cambiar, dada a ascendencia que nos últimos anos van tendo os castrexos, non? Sobre San Froilán, a permítame a licencia, eu antes falaba de que era de que a feira era do 54, ca oposición inútil pero firme entonces dos concellos de Mondoñedo e da Fonsagrada que vían que lles competía cas feiras do setembro e San Lucas, non? E recordo que os da Fonsagrada, ante o argumento dos de Lugo, que tiñan os santísimos postos, e que eso era un argumento que se utilizaba para a condición da feira, dicían, que tamén nós non estamos deixados da mar de Deus, porque nas montañas deste concello apareceuse unha imaxe da Nosa Señora e fixo moitos milagres. E por iso temos a feira, libre, franca de alcabalas, non? Como se era, non? Damos a palabra, perdón por este excurso, damos a palabra agora a Anselmo López Carreira, non? Porque nos fala da festa de historia de Ribadavia. Moi ben, boa tarde. Escoitase perfectamente, non? Sí, tal vez demais. Primeiramente, teño, por suposto, que agradecer a Real Academia Galega que confiase en min, unha satisfacción moi grande. Desde logo, as palabras introdutorias do profesor Pejerto Saavedra, bastaba con dicir que hoxe son simplemente xubilado, nin profesor deste, nin do outro, xubilado. Moi ben. Por certo, decía Pejerto que a intención é que o mellor sería que cada un destes comentarios sobre respectivas festas se celebrasen no lugar en que se celebra, en que teñen lugar. Eu alégrome de que non sexa así, porque a mellor algo que teño que decir da festa de historia de Ribadavia produciría moito disgusto in situ e non podería eu garantizar a miña integridade persoal ali. Eso é verdade. En primeiro lugar, a festa da historia é unha das bellas festas historicistas que se celebran en Galicia. En Ribadavia, aí están as datas que se vai celebrar. Xeralmente o derradeiro sábado de mes do mes de agosto é o momento culminante da festa. Está declarada tamén de interese turístico nacional. O éxito, como ocorre non na medida que acontece co de Lugo, pero sí que tamén desde o punto de vista de participantes e visitantes, a prensa falaba últimamente que na anterior edición pasaran dos 70.000, o cal para unha vila como Ribadavia pois é moi importante, e non hai nada que decir desde o punto de vista da celebración dunha festa, non hai nada que decir en contra, non hai nada que obxetar pola miña parte.
Non é cuestión de poñerse no plan repugnante academicista de ver se cumplen ou non cumplen os requisitos de fidelidade á historia. Como aquí enumero algunhas das cousas, pois a gastronomía da época medieval, inténtase recuperar, música, baile, danzas, a xente vai vestida en plan medieval, hai diversos tipos de representacións, torneos, o cal xa sería discutible que houvese torneos en ningún sitio, ni siquiera de Galicia, aínda que Frosar nos fala dun torneo nalgún lugar chamado Besances, que se pode pensar que sería Betanzos, quizáis, pero fala cunha cosa especial. En Ribadavia non o sabería. Hai recreacións da época en canto ás armas que lucen os participantes, o vestiario, a propia moeda, establece ese cambio de euro por maravedí. Moi ben, nese sentido, pois eu creo que se poden aplicar todos os parabéns que se estaban aquí falando da festa do Arde Lucus, sin ningún xénero de dúbidas. Esta é unha festa, en certo sentido, tradicional, se falamos da antigüedade. Ben, quizáis remonte tamén ao século XVIII, non moito máis atrás. Non hai documentación anterior para certificar que sexa unha festa moito máis antiga do século XVIII. Inicialmente formaba parte das festas do Portal. Hoxe en día é unha festa con personalidade propia, que se sitúa máis ou menos nas propias datas, co cual o calendario festivo de Ribadavia queda moi redondo, porque está a festa da historia, está a festa tradicional de Ribadavia do Portal e está a mostra de teatro tamén, o cual está todo ese mes, incluso supera o mes, moi ocupado con actividades sumamente interesantes, lúdicas, culturais, gastronómicas, etc. Sabemos, consta documentalmente do ano 1781, que xa se viñan celebrando desde antes estas festas que daquela formaban parte efectivamente da festa tradicional de Ribadavia, festa da Virxe do Portal. Parece ser, segundo os informantes que se ocuparon do tema, que saberemos que en algúns casos non son excesivamente fiables, nesto supoño que sí, se remontan máis atrás, aí sí que vamos estar no terreo da discusión. Di que subsistiu ata a Revolución de 1868, en que se suprimiu. Volveuse a recuperar cento e pico anos despois, 1989, co cual é unha das máis antigas. Falamos outro día que non sabemos se a festa vikinga de Catoira é bastante anterior, se cada de 20 anos antes, probablemente. Pero destas festas típicamente así, historicistas é unha moi antiga e acontece o mesmo que co Arde Lucus non é unha iniciativa, digamos, puramente institucional, sino que son organizacións de base que a foron recuperando e desde o ano 1998 houve algunha entidade anterior ou, digamos, entidades que foron cambiando o nome coa mesma xente que as impulsou desde o principio, ou se existe unha fundación Festa da Historia que é encargada da súa organización. Inclúese entre toda esta panoplia de festas historicistas que tanto éxito están tendo por Galicia. Cubren un espectro cronolóxico moi antigo, desde esta de Arde Lucus, que é época romana e, polo visto, tamén prerromana, pasando pola romería vikinga, que nos situaría no século IX, X, por exemplo, en Catoira. Hai algunha que teño que citar, máis que festa, era feira, que era unha, non sei se sigue celebrando na Coruña, a feira teña un nome realmente pavero que nos dá un pouco a imaxen tamén do que pensaban seguramente algúns membros do poder local. E era chamada la fiesta medievali del siglo de oro. Non deixa de ser interesante. Medievali del siglo de oro. Ata temos a da Reconquista de Vigo, que se sitúa no século XIX, porque é a reconquista, naturalmente, da guerra contra o francés. Certamente, todas estas están acompañadas por un éxito enorme, todas as festas, as medievais e as non medievais. Aquí centrome no tema das medievais. E cabe preguntarse por qué, como antes facía a pregunta respecto a de Lucus, por qué concita tanta participación e este éxito tan crecente. Eu atrévome a poñer outros dous elementos quizás
bueno, pues un pouco máis academicistas que os que se traían a colación con respecto a Lugo. Unha é que quizáis podemos rastrear hasta ali, ata a Idade Media, a orixen do fenómeno urbano. Todas as cidades actuais, poboacións, vilas e cidades urbanas, o mundo urbano actual leva as súas raíces directamente, aínda que logo se remontaría máis atrás, pero con un bache longo e moi fondo, todas nos levarían ata a Idade Media. Co cual, pois, o escenario é moi fácil de imaginar e de vivir sin necesidade de alteralo por outros medios máis artificiosos. Basta que nos movamos polos cascos históricos para que esteamos realmente na cidade medieval, non efectivamente na fisonomía que hoxe nos mostran urbanísticamente, pero sí polo menos no trazado das rúas. Entón quédanos moi próximo, porque o estamos vivindo cada día. Cando entramos no casco histórico dunha cidade galega actual, europea, estamos entrando no casco medieval. Eu recollendo aquelas palabras de Napoleón que lle decía aos seus soldados desde estas pirámides dos 1000 anos nos contemplan, e eu teño dito a moita xente, pisando estas rúas 1000 anos nos contemplan. É, polo tanto, un pasado que está próximo e que está vivo, porque deixou unha pegada urbanística moi importante, que se mantén aí e que ademais se protexe. E todo o mundo é consciente deso e da necesidade de protexela. Logo hai tamén outros elementos que son menos históricos ou, se se quere, historicistas. Os mercadiños estes teñen un éxito enorme, aínda que realmente estean encomendados, a veces creo que se trata xa de grandes empresas monopolísticas que van de unha cidade a outra e que non é nada tan espontáneo como pode parecer a primeira vista. Os que están vendendo esas hamburguesas, os que están vendendo aqueles platos exóticos, realmente os repiten aquí e alá, os atoparemos na festa de Ribadavia, os atoparemos na festa medieval de non sei onde, pero non son medievais porque tamén os atoparemos na Reconquista do século XIX en Vigo. É exactamente o mesmo. O certo é que hai unha gran participación local, cantidade de xente do lugar, por exemplo, en Ribadavia, na Festa da Historia, cantidade de xente dali que o asume como algo que é un sinal de identidade da vila, e eles mesmos se visten, se fan os vestidos, se preparan as armas, hai modelos que se presentan como modelos propios a seguir, e que efectivamente a xente reproduce, a asistencia foránea é enorme, entón isto efectivamente vai ter unha repercusión económica que ninguén pode pasar por alto por moita crítica que se quera facer. É dicir, a hostelería ten unha entrada enorme e iso pois, é algo que é benvido e que debemos darlle os parabéns ao que organizan isto desde ese punto de vista. O sea, que eu comparto exactamente todo o que anteriormente se decía con respecto non só a Lugo, sino a todas as festas historicistas que están recreando un pasado, pero xa non incluso desde ese punto de vista, sino desde o punto de vista dos beneficios que ten para a localidade en todos os aspectos. Pareceme que iso é algo que hai que ter en conta. Son festas, efectivamente, todas elas de recente implantación, todas elas. Non teñen esa tradición antiga popular. Malia, a historia, como digo, quererse remontar, como agora veremos, será certo ou non, pero quererse remontar a unha tradición medieval. Dice que a Festa da Historia está recuperando unha festa medieval. Dinse máis cousas que non son en absoluto certas. Verémolo agora. Por certo, tamén, é verdade que a tradición estáse reinventando e que todas estas tradicións son moi novas. Non obstante, pode haber outras, especialmente algunhas que quedaron aí fosilizadas ou conxeladas no ámbito religioso, que seguramente levan moito máis atrás. Eu penso, por exemplo, nas festas do Corpus. Creo que a festa do Corpus, non no formato tan contrarreformista que presenta hoxe, excesivo, pero sí que as festas do Corpus, e especialmente nalgúns aspectos que quedaron aillados, unha danza de penlas en Redondela, creo, unha danza de espadas, pois a mellor en Aldán, unha coca
en varios lugares, non? Sobre todo no norte de Portugal, pero tamén en Galicia se reproduce. Isto está nos levando ao mundo gremial das confrarías medievais. O sea, que aí sí que hai unha tradición longa, aínda que o espírito tridentino as cambiase, as revestise dunha religiosidade excesiva, que eso sí que xa os capuchóns morados, de toda esta xente que hai a isto xa é unha tradición distinta. Tamén é tradición, pero é distinta. Non é certamente a nosa. Aquí entramos en terreo movedizo. O problema que eu lle vexo a festa da historia de Ribadavia é que se presenta non xa como unha festa medieval, sino como a festa que recolle a importante tradición xudía de Ribadavia. Ben, isto débese especialmente a un libro, un traballiño pequeno que se publicou, como sabía, en 1915 por parte de un dos estudosos locais, que é Meruéndano, Leopoldo Meruéndano, que publicou 2 traballos, un en formato independente, Los judíos de Ribadavia, e logo tamén outra que é sobre a festa da historia publicado no Boletín da Comisión de Monumentos de Ourense. Entramos aquí nun momento que eu non acabo de explicarme excesivamente ben por qué, que a principios do século XX o iniciador desto creo que foi un ourensán, un clérigo ourensán, que é Benito Fernández Alonso, que sobre 1902 no Boletín da Comisión de Monumentos de Ourense publicou Los judíos ourense, e chega a decir, é unha forma moi interesante de expresalo, non compromete a nada, que si no la mitad de la población, di prácticamente de manera textual, si no la mitad de la población, cerca de ella andaría los judíos de Ourense en la Edade Media, serían a mitad de la población. Bueno, pois isto causou unha especie de furor, porque eu me tiña topado con moita xente en charlas, ahora todo o mundo reivindica o xudaísmo. Me din, eu son de unha familia xudía porque a familia se apellida Pérez. E digo, bueno, Pérez, si había xudeus que se apellidaban Pérez, pero a metonimia non vale. Non é que todos que se apelliden Pérez foran xudeus, non? Pois sí, porque nun documento aparece non sei que. E agora parece que algunhas poboacións pois teñen a gran signo de honra, de antigüedade e de nobreza, ter unha gran tradición xudía. Vivían moitísimos xudeus ali en Ourense, vivían moitísimos xudeus. Ribadavia nos di, el fuero municipal de Ribadavia, Meruenda nos di la existencia desde antiguos tiempos, non sabe canto. Chega a decir dunha maneira non tallante, pero sí, en fin, que desde o século XII, probablemente. El recoñece, como estudou o Fuero Municipal de Ribadavia, di, a verdade é que o Fuero Municipal ni nos menciona. Fuero Municipal, que debe ser de por aí tamén, do século XII, de Ribadavia, ni nos menciona. Pero isto non quere decir que non nos houbera. O que pasa que estaban tan misturados, tan asimilados á poboación, leábanse tan ben todos, que facían festas xuntos, e entón o Fuero de Ribadavia non tiña necesidade de mencionarlo. Todo vale para todos son iguais, pero o sabía desde o século XII. Bueno, a poboación é un hecho indudable, del cual han quedado perdurables recuerdos. Vale, a non haber mención no Fuero Municipal, tal. Perdurables recuerdos. Pois, tanto el, Meruéndano, como outro autor máis serio, máis riguroso, o gran historiador de Ribadavia, Samuel Eiján, pois chegan a falar nas fotos, por exemplo, creo que precisamente aquí nesta aparece a foto da Porta Nova de Ribadavia. Bueno, pois aí se chama Puerta Nueva del Barrio Judío. Non se chamaba Puerta Nueva del Barrio Judío. Era unha das portas que tiña Ribadavia. O que pasa que a esa porta iba a dar unha rúa na cal viviron xudeus, e entón dai se deduce que esa rúa era a rúa dos xudeus, a rúa da xudiaría, que non se chamaba así na Edade Media, vivían xudeus, saberemos agora en que porcentaxes podían vivir, pero non eran absoluto. Chamou a atención, non sei se o cambiarían no último ano, pero ata hai pouco, que isto leaba a un despropósito enorme, a unha desmesura. Chegabas a Ribadavia,
entrabas na zona antiga e un cartel que puña barrio xudeo. E era o barrio xudeo dun lado a outro. En Ribadavia non hai barrio medieval, non hai barrio antigo. É todo el barrio xudeo. De acordo? Esta desmesura, volve a repetir este home Merenda, que en Ribadavia existiu unha nosa población escosa fuera de toda duda, non o demostra en ningún momento, non hai ninguna documentación para demostrar que houve unha numerosa población, e incluso chega no século XIV, chega a estimar unha población judía de 1.500 habitantes. Nesa altura, despois da peste negra, de finais do século XIV, que cando el di que está documentado, non debía haber nin 1.500 habitantes en toda Ribadavia. Non había nin 1.500 probablemente. El di que era a mitad da poboación. El supón que nese momento había 3.000. Mira, 100 anos despois, en Ourense, que era ben máis grande que Ribadavia, eu teño calculado que podía haber sobre 4.000 habitantes. Sobre 4.000. Por lo tanto, que había no século XIV, ainda se me dixera, a final do XIII podía ser, pero a final do XIV eu o desbotaría. Pero que nos di, botella a culpa ao cronista Jean Froissart, a un cronista francés, Jean Froissart. Entón, bueno, Jean Froissart escribiu unha crónica no século XIV, e diremos que estará perfectamente documentado. Jean Froissart di, tiñan un problema estas crónicas medievais, que non puñan comas. Entón, logo, hubo lecturas, a boa lectura é a deste editor, que ven de Lettenhoven, do século XIX, creo que Caspón ben. E en Seyur, bueno, fala do asalto das tropas do Duque de Lancaster a Ribadavia. Fíxose famoso, incluso hai nalgunha das edicións da crónica hai unha ilustración preciosa, e di, entre uns e outros, morreron entre uns e outros, entre eles os xudeus, que había moitos en Ribadavia, e el, que había bastantes, entre uns e outros morreron 1.500 persoas. É unha exageración. Froissart non estivo nunca en Galicia. Escribiu a crónica por informes, datos que lle mandaba alguén, e el tendía a exagerar. Pues, por exemplo, o do torneo de Ribadavia, pues, a mellor é unha recreación que é unha tradición daquele momento. Pero, dicía, así a vila de Ribadavia foi tomada pola forza, e os que entraron tuveron un gran botín de ouro e de prata, especialmente nas casas dos xudeus. Pero el non di en absoluto que os xudeus morresen 1.500, porque hai mes ditos que morreron, que non morresen, pero se chega a pensar que morreron, e polo menos a mitad dos habitantes, que eran 1.500, e que a maior parte eran todos xudeus. Este aspecto é aquel que nos ten que levar ben a facerlle unha observación á festa da historia de Ribadavia, porque está ben a festa da historia, pero non a festa da poboación xudea abundantísima que podía haber. Dice, imos ver cal é o patrimonio, que patrimonio ese tan abundante que pode haber en Ribadavia para justificar esta exageración. Bueno, pois que hubo unha antiga rúa na que vivían os xudeus e que hubo unha sinagoga. A sinagoga, na documentación ourensá, xeralmente, e noutras, chamalle Casa de Oración dos Xudeus. Casa de Oración. Eran edificios entre as propias casas do trazado medieval. Das propias casas. Eu tendo a comparalo a decir que se podía parecer moito aos templos dos testigos de Xehová que hai nas cidades, porque eran grupos moi pequenos e non tiñan nada parecido a unha igrexa, non era nada monumental. De feito, por eso non quedou nada de ningunha das sinagogas. Hubo sinagoga en Ribadavia, hubo sinagoga en Tui, tiñan sinagoga en Monforte, tiñan sinagoga en Allariz, pero eran as chamadas casas de oración moi pequenas, moi modestas e sin nada especial que permitise que unha vez, por exemplo, logo foron vendidas, aforadas, convertidas en casas e non quedou ningún rastro porque non tiñan nada merecente. Non hai máis nada. Patrimonio material en Ribadavia, xudeo, non hai nada máis que o recordo documental de que hubo unha sinagoga e unha rúa na que viviron xudeos. Coñecemos eses personaxes, a documentación fálanos deses personaxes. Un médico, físico, Salomón, Abraham de León, que era o administrador
do conde de Santa Marta, o conde de Ribadavia, un Judá Pérez, que non era de Ribadavia, tampouco Abraham de León era Ribadavia, sería de León, era moita xente traída de fora como funcionarios da nobreza. Os físicos soían andar de un lugar para outro, iban exercendo a medicina en varios lugares. Judá Pérez fíxose veciño de Ribadavia a finais do século XV porque en Ourense se aplicou unhas leis dun concilio dunhas cortes de Toledo que obrigaban aos xudeus a vivir nunha determinada rúa. El non quiso vivir nesa rúa de Ourense e se marchou para Ribadavia, deixou de ser veciño de Ourense e se fixo veciño de Ribadavia. E a Mosé Pérez pasoulle exactamente o mesmo, eran dous veciños, ou seja, que eses son os nomes que podemos decir xudeus que viviron en Ribadavia e aquel é o rastro material que queda. Meruéndano, sin embargo, con esa idea que tiña de tanta abundancia, nos di que a historia constituía, dixo el, unha evidente reminiscencia del pueblo judaico, que aquí vivió, e di que é unha pantomima representando un hecho de la historia del pueblo hebreo. Delata, di por su fondo y por su forma, no sé qué vería, que es de origen judaico y que a los judíos es preciso atribuirla, constituyendo tal vez un número de los festejos que ellos celebrarían en sus fiestas particulares y que después conservaron. O sea, nos di, está clarísimo que a festa de historia é xudea. Por qué? Porque nos fala dunha pasaxe na que hai unha batalla na que participan Saúl, por exemplo, e un rei xudeu e un rei filisteo. É unha pasaxe bíblica. Claro, todo o Antigo Testamento transcurre en ambiente xudeo, de acordo? Pero non era unha festa propia. Despois, el di, posiblemente, cando estaban os xudeos aquí, celebraban esa festa. E posiblemente, cando se convertiron ao cristianismo obrigatoriamente, traspasaron unha festa e ora é unha festa cristiá, pero que vende ali. As xuderías medievais galegas, a mellor coñecida é a de Ourense. Ourense ten unha documentación relativamente ampla, non só neste tema, sino outros, porque tuvemos a sorte de que Ourense, pola circunstancia que fose, conservou toda unha serie continuada de actas municipais que ningunha outra cidade galega, actas do Concello, medievais. Santiago ten restos dunha acta municipal, Pontevedra tamén, pero Ourense ten toda unha serie continuada porque un notario que estivo actuando moito tempo guardou todos esos documentos que conservaron ali. Comparemos Ribadavia, un caso que pode valer entre outros moitos, nunha tributación a coroa, creo que son os pedidos da coroa de 1464, Ribadavia, Ourense, Monforte e creo que tamén Allariz, todos xuntos, cotizaban 2.000 maravedís. As xuderías deses lugares, é dicir, os xudeos desas 4 localidades puñan 2.000 maravedís. 2.000 maravedís o puñan os de Astorga, simplemente, sin dizer nada máis. E os de Ponferrada puñan 4.600. Isto nos dá idea de cantos podían ser. Como o que máis coñecemos, además, eu foi un dos primeiros traballos de investigación que fixen, que me atraíu o tema moito, pois foi o dos xudeos de Ourense, publicado no Boletín Ourense. Eu chego a calcular que no século XV en Ourense había 10 veciños, 10 familias xudeas. E multiplicamos por 5, nos quere dicir que a finais do século XV pois había moi poucos xudeos. Casi os coñecemos a moitos deles cos nomes, cos profesións, eran moi poucos. A finais do século XV foron obrigados a vivir nunha rúa, que era a Rúa Nova. Alguén pode pensar, este é a rúa, é o barrio xudeu. Non era o barrio xudeu. Aí tuveron que trasladarse os outros, menos estes dous que se marcharon para Ribadavia, que non querían vivir ali, lles asignaron casa, a outros veciños ya quitaron, pero incluso nese momento, como de Ourense conservamos padróns de tributación por rúas, no século XV sabemos cantos había, e teño claro que sean o 15% nesa rúa, o 15% dos veciños desa rúa. Probablemente no resto das rúas non vivise ningún. No obstante, todo isto acabo de decir, no ano 1995 formouse a Red de Juderías de España e Ribadavia está xunto con Girona, por exemplo, con Toledo, con lugares que tiñan unha poboación xudía
enorme e das que hai un patrimonio tamén visible, visitable e además de un enorme valor en todos os aspectos, Rivadavia apuntouse como socio fundador no ano 95. E logo se xuntaron Monforte, no que non hai nada, de nada prácticamente, sabemos a mellor o nome dun xudeo. Algúnas destas cousas tamén que fan pensar en moitos xudeos son xa do antigo réximen da Inquisición. A Inquisición acusaba de xudaizantes como Franco acusaba de comunistas. O sea, todo aquel que estuvese en contra podía ser xudaizante. Non había nada deso. Tui tamén se xuntou, e de Tui o único que sabemos é que hubo unha sinagoga, pero que non hai nada, por suposto, que hai nada de nada. O obxectivo da Rede de Juderías de España é a preservación do legado histórico, arquitectónico, artístico e cultural. Non comprendo que pode aportar a ese legado Rivadavia. Pero logo tamén non o podemos calar. Eu por eso digo, claro, non sería honesto calalo. Hai un factor político por detrás, evidentemente. A Rede de Juderías de España está patrocinada pola Embaixada de Israel. E aquí hai unha maniobra de presentación do mundo xudeu por todas partes e unha maniobra de facer creer que efectivamente hai unha presenza xudía e que a xente se identifique, porque en Rivadavia efectivamente se identifican, a xente vístese de xudeos, hai a gastronomía xudía, etc. Por eso, eu creo que neste caso, como non habería noutras que se citaron, seguramente na maior parte non había nada que decir, o dos vikingos, a maior dos cornos, podía ser criticable, tal. Aquí sí que hai un factor que está por detrás, que esta utilización do fenómeno pretendidamente histórico, pero falseado, moi escorado, que está sendo utilizado con determinados propósitos. Nada máis. Moitas gracias. Bueno, gracias tamén moitas gracias a Anselmo López Carreira por esta exposición. É chamativo como a ascendencia xudea chegou a convertirse nos últimos, hai tempo, non? En algo que distingue, non? Sí, con algo que distingue, non? Despois dos estatutos de limpeza de sangre, non? E por parte de clérigos, Benito Fernández Alonso, Samuel Leiján. Sí. Bueno, pois agora abres un turno de intervencións para o público. O que se roga é que as intervencións non sean moi longas, sean breves, preguntas ou consideracións, para que poda participar a maior parte da xente que o desexe, non? Levantan a mão Quería comentarlle un tema ao profesor Sánchez Pardo, e é que tratamos os recreacionistas do Ar de Lucus tratamos de ceñirnos o máis posible ao rigor histórico, e para iso, consultamos, por exemplo, co profesor Felipe Arias e con moitos outros, non? Entón, por iso lle agradecería que a próxima vez non nos diga que nos disfrazamos. O antroido celebrámonos despois, antes, tal, pero aquí, si quere molestar a xente que participa no Ar de Lucus, dígalle que se disfraza. Nada máis que iso. Vale. Sí, eu iba a facer a mesma aclaración. Aquí non se disfrazan, se caracterizan. Bueno, o cal non impide que os romanos vayan coas gafas de sol e o móvil na mão. Non, pero un pouco máis en plan serio. O que vou dicir xa o dixen varias veces e pido perdón porque seguro que algúns xa me oíron moitas veces. O Ar de Lucus nace a rebufo da Declaración de Patrimonio da Humanidade a muralla de Lugo, evidentemente, non? Pero que o verdadeiro aldabonazo é precisamente esa Declaración de Patrimonio da Humanidade que agora se cumplen 25 anos. Pero non hai que esquecer, os que somos vellos, pero temos memoria, non nos esquecemos, que 2 anos antes da Declaración de Patrimonio da Humanidade había concelleiros que promovían o aparcamento de coches contra a muralla en toda a ronda, para que se vexe o respeto que os luceses tiñan para a muralla. 2 anos despois a UNESCO dixo, non, son ustedes Patrimonio da Humanidade. Entón, todos caeron, ou casi todos, caeron da burra.
Pero uns anos antes, xa se citou aquí, en 1986, cando se fixeron os 3 aparcamentos subterráneos moi polémicos, empezaron a decir que Lugo era unha cidade romana. Algunas persoas xa non existen, compañeros meus, Manolo Camaño Gesto, Fernando Acuña Castroviejo, Carlos García Martínez, eu e moitos máis, escribimos un artigo que era que non facían falta uns aparcamentos subterráneos para saber que Lugo era unha cidade romana. Isto como antecedente. Cando se promoveu a Declaración da Muralla como Patrimonio da Humanidade, foi cando se inventou unha cousa que non era unha festa histórica, era unha festa puramente gastronómica, que chamaron Comilonum. Fíxose un Comilonum de 2 kilómetros alrededor da muralla. E eso sí que prendeu na poboación. Porque claro, facer un Comilonum de máis de 2 kilómetros, a muralla era importante. A rebufo de todo eso, naceu o Ar de Lucos. E tamén dixen varias veces, perdón, que Ar de Lucos naceu como un botellón disfrazado. As dúas primeiras versións, as primeiras celebracións, era realmente un botellón disfrazado, porque empezaba a festa ás 7 da tarde e acababa cando querían. E ademais, nas primeiras celebracións tamén se facía fincapé no máis ruín do Imperio Romano. O sea, as pelexas de gladiadores, a venda de esclavos, por suposto, dos desfiles militares da conquista, que, por certo, algún día teremos que falar do que pasa cos tambores. Porque unha das cousas que máis gusta do Ar de Lucos é a tamborrada, o sea, sobre todo a pequenos e maiores. O sea, os desfiles con tambores son preciosos, pero todos sabemos que o tambor é unha introducción árabe, que os instrumentos de percusión romano era o tímpano e outros que non era exactamente un tambor, pero queda moi ben, non discuto que queda. Estou totalmente de acordo. O que pasa é que os tambores para os desfiles do Ar de Lucos veñen dados e empezaron a usar os tambores porque é tanta aglomeración de xente que se non levas tambores non se pode desfilar. Entonces, pero efectivamente, os tambores e as tamborradas non ven a nada, pero é por eso. Bueno, e acabo. A importancia do Ar de Lucos, digamos, a repercusión patrimonial e de asunción histórica do Ar de Lucos é innegable, porque é verdade que naceu como un botellón disfrazado, pero mellorou moito co paso dos anos, ampliáronse moito toda a oferta de todo tipo, cultural, lúdica, gastronómica, ainda que efectivamente ven xente vendendo cousas que depois os atopas na feira de Betanzos, non? Vende o mesmo na feira de Betanzos que no Ar de Lucos, non? Está claro. Pero o Ar de Lucos mellorou moito nese sentido e, para rematar, creo que todos estamos conformes en que o Ar de Lucos nos dá máis cohesión como lucenses, como galaicos romanos, porque efectivamente unha evolución que sí se veu moi clara, que vichedes todos moi clara, é que xa non era unha celebración puramente romanista, de romanos, senón que aparece o elemento castrexo, céltico, galaico, como de que iramos chamar, non? E como moi ben decía José Carlos, por aí van os tiros da historia, porque o fundamental desa época é precisamente o proceso galaico-romano, que non é un invento de agora, que xa incidían nel xente como Cuevillas, como Xesús Tabada Chivite, maiormente, o elemento galaico-romano que é a asunción, é a asimilación, a culturación, a hibridación, como chaman de mil maneiras agora, que está presente na arqueoloxía, na epigrafía e moitas máis cousas. Nada máis. Non, gracias. Nada, que non volverei dicir o de disfrazar. Na verdade é que nin sequera o pensar, pero entendo que de feito si dicen o rigor que hai detrás destas recreacións, o sea, que constame que son das mellores, efectivamente. E si, efectivamente, bueno, non inciden demasiado porque o galaico romano realmente ese resultado do que realmente vai despois ser toda a alta idade media ata o día de hoxe, esa simbiosis o galaico romano, que, bueno, coñeces mellor que ninguén, non? Castro de Viladonga é maravilloso para iso, por exemplo. Sí, é algo que probablemente ademais une moi ben as dous componentes da festa, o romano e o castreso. Si hai que decir que se
hai que decir que no Ar de Lucus non sei que nunca estiven, pero deste estilo, aparte da xente que a organice, que a faga con todo o respeto hacia o seu ser, pois vai un montón de xente, esos 70.000 que parece tan importante que vayan, que van directamente a emborracharse, non? É o que se chama un antroido brau, e aí está quizás unha das razóns do éxito destas festas que se fan no brau. Desde o Ar de Lucus, supoño, por fotos que vin, ata a Reconquista de Vigo, pois está Conan, está Xena, está todo este tipo de personaxes que pertencen a un mundo mítico, non? Que non ten nada que ver ca historia. Quizás unha das razóns do éxito destas festas sexa eso, que sexa un antroido brau que a xente está buscando. Aquí o noso antroido non é moi urbano, é moi rural, entón nas cidades precisan un pouquiño isto. E hai outra cousa que quería decir, que, bueno, eu non son tan optimista como a ti, non creo que estemos tomando conciencia de nada. Eu penso que o rapaz que vai facer motocross por un castro o venres, o sábado está aquí no Ar de Lucus, e o luns volve a estar facendo motocross por un castro e cousas así, non? Desgraciadamente, isto pasa. Sí, a ver, co optimismo tes razón a nivel individual, e hai moitísimo todavía falta de educación patrimonial ou simplemente conciencia e interese, pero eu creo que a longo prazo, a medio e longo prazo, este tipo de festas, este tipo de relacións son as dúas cousas, son causa de mellora desa conciencia e incluso tamén a súa vez un reflexo. O sea, o que dicía, eu creo que fai 50 anos non interesaba este tipo de festas, podía facer outra excusa. Hainas agora porque eu creo que hai esa conciencia que vai medrando, pero estou de acordo, o sea, non salva que hai moita xente que efectivamente non sigue sin interesarlle ou sin respetalo, e igual que hai moita xente que vai ir a emborracharse. Iso tamén é así. Non pensar efectivamente no tema do urbán, non? Do que non hai un entroido urbán. Se estou pensando, por exemplo, na forza que colleu San Xoán en Coruña, non? Que tamén é unha festa agora que, bueno, agora intentouse mellorar, pero tamén unha especie de botellón na praia. Ahora, nos últimos anos intentase que un pouco máis de respeto, pero é iso, non? Si, eu personalmente fago actividade de animación en feira, facía, vamos, en este tipo de feiras, e vimos eso claramente, non? A festa de historia, eu fun as primeiras festas de historia que era demencial, non? Era unha borrachera continua, non? Un exemplo clarísimo é Feira Franca de Pontevedra, que empezou sendo quizás a feira medieval máis bonita de toda Galicia, para pasar a ser eso, unha borrachera continua. E despois cousas como, bueno, o do rigor histórico. Tampouco hai que ser moi exixente no rigor histórico, pero eu participei nunha feira medieval na feira de mostras de Ferrol, debaixo das naves, non? En Ferrol, que necesidade tiñan ali de facer unha feira medieval? Unha feira medieval que se presentou en Lalín co concelleiro e ao lado o capitán Garfio. Este tipo de cousas é así, o que decía das empresas estas que levan todo o produto, o mercado, todo eso, pois proliferaron dunha forma terrible e, vamos, claramente contra a nosa cultura. Outra anécdota que podo contar é en Ourense, a nai e as irmás de Elena Ferro, a artesana, bueno, de referencia aquí, pois me contaron que unha noite os artesáns que estaban ali vendendo se reuniran para protestar ante a organización da feira que había pouca animación. E me dixeron, literalmente, a nai, me dixo, e a única que falaban galego era eu. De toda aquela asamblea de comerciantes que había, e teño que dicir que era no momento en que o BNG levaba cultura en Ourense. Sí, bueno, referido a algúns excesos, que co alcohol e eso, realmente sempre os houbo. Nas festas, os mandatos dos bispos, etc., están dos mandatos dos
das visitas pastorais están cheos de reproches aos que iban ás romerías e se embriagaban, non? E, bueno, hai casos moi chamativos, non? Como cando o obispo de Burgos quixo, que se quixo suprimir, no caso español, non? As comilonas das cofradías, non? O obispo de Burgos no 1768 escríbelle ao rei, dice que uns feligreses tuvieron el arrojo de decirme en un memorial escrito que non había cofradía se non había vino. Así que se non había viño acabara esa cofradía, non? Entón, bueno, quizá hoxe hai máis, os excesos son máis evidentes, non? Pero algo sempre, a festa, vamos, nas festas. Unha cuestión para Anselmo. Chamoume sempre moito a atención os disciplinados que son, non sei se siguen sendo, por eso a peña pregunta, os disciplinados que son os asistentes á festa da historia en comprar maravedís. Non sei se é que non se pode pagar nada con euros, sigue sin poder pagarse nada coa moeda de circulación normal, e hai que adquirir maravedís para facer calquera tipo de compra, porque ao principio houve uns anos que era así. Se non cambiabas as pesetas ou os euros por maravedís, excusabas de entrar na feira que non podías gastar nada. Sigue sendo así? Non sei se hai moito tempo que non fun, sí. Pero eu sei, constame de xente que se queixa que ademais o cambio é abusivo. Sí, xa me imagino, o cambio abusivo. Está moi alto maravedís. Solo un apuntamento con respecto ao que falábamos, que xa se falou da participación popular. Eu tamén penso que, non sei se estaréis de acordo comigo, con respecto a esa cuestión, ao Aveiro do Arte Lucos, obviamente. A participación popular hai que diferenciar un poquinho aos que van e que tamén se visten, tamén participan nos eventos que organizan, que, tamén se pagan os seus traxes e demais. E logo, por outra banda, unha cousa que eu penso que distingue ao Ar de Lucus é que esa participación popular tamén se fai non do xeito de empresas, de hostelería e demais, con un fin comercial ou mercantilista, sino realmente porque queren, porque poñen o seu tempo e os seus cartos. E iso é o que fan todas as asociacións do Ar de Lucus aquí en Lugo, e que eles non o din, pero, xa non me pagaron, pero estou no dicindo eu. E hai outra cousa que distingue o Ar de Lucus, non sei nas outras festas de recreación histórica, pero o Ar de Lucus desde fai uns anos tamén ten unha programación cultural paralela, previa, que fai unha serie de actividades, de complementos, de conferencias que trae moita xente, moitos eruditos ao respecto da historia, da arqueoloxía, que ilustren non solamente ás asociacións, sino a todo o público en xeral, para que poidan preguntar ou para que poidan tamén, digamos que, aprender e ao mesmo tempo concienciar. Entón, eu penso que eso tamén é un factor a ter en conta con respecto ao Ar de Lucus e realmente a todas as asociacións que o fan posible, a veces incluso pese á administración, a veces, entonces, outro factor diferencial da participación popular en determinadas festas de recreación histórica. Aquí somos 900 recreadores das novas asociacións. Posiblemente en ninguna festa de recreación histórica da península, incluso a Portugal, hai tantos recreadores nin tantas asociacións. E o que falabas, por exemplo, do tema da muller, aquí hai asociacións que son exclusivamente de mulleres. O tema dos galaicos, que prácticamente cada asociación de galaicos colleu unha maneira de vivir, non? Temos desde os namarinos que viven da pesca e tal, que son os de Tirnanog, e temos, o sea, que as asociacións, cada unha vai buscando o seu papel, non? Que non é... Eu me gustaría, non sei se entendí que tú eras de Lugo. Sí. Pois vente pasar un ano no Ar de Lugo. Sí, debo pasar. Xa verás o que... É triste, sí, son de Lugo. Sí. Pretoriano. Tiña unha pregunta, se pudera ser
Pido perdón se non se me escoita ben, Escoitas. porque como estou xorda completamente, non sei se vos estou berrando, se é así xa vos pido perdón, ou se non me oídes, tamén vos pido perdón. Teño unha pregunta para os dous, a ver se ma podedes contestar. Eu teño a impresión, como antropóloga, teño a impresión de que o éxito e a proliferación das festas medievais por toda Galiza, as que se refería antes o colega, nos anos 90 e principios dos 2000 foi fundamental para que o Ars de Lucos prendera como prendeu despois da declaración da UNESCO. E quería saber se pensades que pode ter algunha relación isto de medievalismo por todas partes, saturación de medievalismo, de feiras medievais, e de repente aparece unha feira de recreación histórica noutro período histórico que podía ter sido o romano, Castrexo u outro, simplemente era a diversidade, lo nuevo. E se eso que pensades que incidiu ou non, que non ten nada que ver, e la antropóloga, como sempre, está equivocada. Grazas. Pois, non sei se queres contestar. No, pues, non o sei, pero non o sei, pero parece lóxico que proliferaban eran as festas medievais. Había unha superabundancia de festas e feiras. Entón, pois, posiblemente, en outros lugares buscaron outro elemento identificador para facer, pero non o sei, non o podo asegurar. Lógica ten. Sí, eu creo que é un factor que seguramente axudou, efectivamente, pero aínda así, se non houbera esa, eu creo que esa implicación do tecido social detrás, non fraguaría. O sea, eu creo que é algo que sí que axudou a que se fora algo distinto, pero que sí, o sea, digo que non o pensara, que efectivamente estamos saturados de feiras medievais, pero probablemente o podes facer noutro lado que tamén tenes oríxes romanos e o mellor non funcionaba. Por exemplo, non sei, é que claro, a nivel arqueolóxico tes outros lugares onde podes facer unha orixe romana, por exemplo en Coruña tamén, non é tal, pero podes facer o Brigantium, ou podías facelo ahora en Vigo, por exemplo, que teñen uns descubrimentos romanos espectaculares do comercio de Vigo. Non, claro, si é posterior, tardoantigos, etc. Son espectaculares, e o mellor non calaban, non sei. Bueno, pero en Vigo teñen a da Reconquista. Sí, claro, teñen. O Tui, por exemplo, non? O Tui romano. Sí, claro. Efectivamente, é a primeira festa histórica, digamos, urbana, porque os outras, con eso de que eran vilas medievais, non son cidades propiamente ditas. Entón, ao ser a primeira festa urbana e romana en Galicia, pois claro, eso deu un empuxe tremendo, non? Non era ni moito menos a primeira de toda a Península Ibérica, e en España moito menos. Aquí que se copiou, se sigue copiando en algunhas cousas, Tarraco Viva, todo o que se fai en Mérida, o que se fai en Alcalá, o que se fai en Córdoba, en 1000 sitios, non? Eso é... Sí, eu creo que a singularidade, porque eso tamén influye na adhesión dos veciños. Na adhesión dos veciños, a singularidade. Non, pues claro. E logo está algo que decía, se comentaba de broma hai moitos anos, que decía que cando o resto de Galicia andaban taparrabos, en Lugo xa tiñamos alcantarillado. Porque efectivamente había esa continuidade de a cidade, non? Do Imperio Romano, Lucus xa era unha cidade daquelas, e isto de recoñecernos como cidade, e aí entrarían outras dinámicas, agora va, atención que vai a loca da antropóloga outra vez, aí entrarían outras dinámicas completamente actuais da consideración de Lugo como cidade dentro do entramado das cidades galegas. Todos, ninguén discute que Lacoro é unha cidade, o de Lugo, quietos que somos da aldea. Ola. Entón, estas cuestións, a ver, que o Ars de Lucus empezou en 2001. Quero decirves que el antropólogo está un pouco para allá, pero non de todo. Entonces, estas dinámicas tamén incidiron, e o feito da poboación de Lugo, porque, a ver, o Ars de Lucus empeza porque empeza desde arriba, non foron os veciños, non fomos os veciños, eu son de Lugo, hola, e non fomos os veciños os que un día nos deu por, Manuel, perdón, salir disfrazados á rúa. Isto non foi así, Isto non foi así. Quero decirvos, sabedes, entre a Cors Tercera, ou a Guardia Pretoriana, ou o Senado Romano, sabedes? É que un día uns cuantos nos dera por salir disfrazados á rúa, hai aínda que fora con borrachera incluída. Por certo, eu moi fan das borracheras. Aquí hai xente que lle gusta ler moito. Eu aconsello que leades a David Florido del Corral un magnífico artículo que ten sobre a importancia de emborracharse
na Semana Santa sevillana. Artículo científico, Q1. Sabedes? O sea, pero bueno, decía que o feito de que fose algo singular e o feito destas dinámicas todas que habían debaixo tamén foi fundamental para que os de Lugo de repente nos sentiramos de cidade e definíramos a nosa identidade como de cidade, dunha cidade urbana, que éramos urbanos en los tiempos de los romanos, fueran esos cuando quiera que fueran, que non fai falta ni saber de historia. Hai moitos anos. Entonces, eso deu un pulo de orgullo dentro da cidade. E despois houve moito traballo, que isto tamén é outra, para a constitución das asociacións. As asociacións non aparecen todas de maneira aleatoria, nin casual, non. Hai asociacións que a súa fundación se promove desde o poder político. Entón, e desde outros tipos de poderes. Entón, o Ars de Lucus é moi complexo. Era todo canto quería decir. E a diversidade eu creo que foi a diferenciación, o elemento diferencial, e esta connotación do entramado urbano, eu creo que foi definitivo. Eu, aproveitando a presenza de antropólogos, etnólogos e, por suposto, historiadores da antigüedade, lembro benseme a cabeza unha festa que non sei se se pode considerar unha festa máis que historicista, porque historicista non é, pero sí, quizás histórica. Quero saber se ten unha base etnográfica que poda remontar a tempo moi antigo. Nova, desde logo, non é, tal vez, desde logo unha festa de borracheira. Eso, por suposto, é que, ademais, é en gran parte do que se trata, que é a festa do Monte da Guarda. A festa do Monte da Guarda, que parece ser que quere lembrar o abandono do monte e a baixada a Vila Nova, o sea, a Guarda, a tal. Non sei desde cando se celebrará. Desde logo celebrase desde eso polo menos. Quero dicir que é antiquísima. Aí sí que non sei se non hai unha tradición histórica detrás deso. Eu que sei que utilizaban as casas de Santa Trega como adegas. Creo que nas constitucións de Santa Tegra hai algunha alusión a esa festa baixando o monte. Desde logo era unha festa popular, eso desde logo, eran as confrarías dos mariñeiros. Creo que nas constitucións de Santa Tegra hai algunha referencia e sabería que miralo, e iso poñeríanos, desde logo, hai séculos. Hai séculos, claro. Sí. Sí, a ver, eu quería aportar tamén algo que tamén teña algo que ver con esta casa e con esta historia. Sí, quería resaltar, porque os outros compañeros meus xa adiantaron moitas das cousas que nos diferencian. Eu creo que había que facer un estudio xenético, porque creo que os de Lugo, a nivel industrial e a nivel outros niveles políticos incluso, somos un desastre. A nivel de festas de recreación histórica algo fixemos ben. Grazas que eu vexo, que tamén me gusta resaltar, é que dá gusto, ainda digo, falo de actualmente, que se tú a alguén lle propós que bote unha mão en algo que el sabes que controla, dá-o por feito. O sea que buscas, non sei, construir unha maqueta dunha noria de Canxilóns, unha cousa moi rara que temos nós tamén na Cors. Bueno, pois, iso fixo un duranse, tomando uns viños, fixo o boceto, e está aí, que funciona, que é o xoguete pequeno dos nenos. Con eso quero dicir que a xente de Lugo tamén hai que reconocerlle que botou unha mão cando se necesita. E xa non digo a nivel profesor ou arqueólogos ou xente preparada, sino xente humilde que non sabías ni que se dedicaba ni a que nada, sempre aparecía o tema resolto. E iso quería que tamén supieras. Bueno, eu me vou a remitir un pouco máis atrás. Eu penso que, efectivamente, pois no ano 2002 hai unha festa como con a evolución que temos hoxe en día, pero eu penso que a miña terra está feita de fitos, non, que temos na memoria colectiva, non? E un dos fitos é pois este anel, non, de lousa que hai en Lugo. Primeiro feito denominador, non, que podemos decir o Ars de Lucus, ou que está pechando o espazo urbán
non, ou pseudo espazo urbán desa urbe Lucus Augusti, que ademais no século XIX, e aí nos falta hoxe Adolfo da Belvilela, non, para estarnos falando dos problemas que había con os antimullaristas, os que apoyaban a muralla, loitas, mortes, non, xa o que levou. Logo Felipe falaba do ano 86 e eu penso que os dous museos, non, uns dos máis antigos que hai na Galiza e que ademais tamén cos seus feitos, as súas conferencias, os seus espazos, as súas exposicións, como é o Museo Diocesano Catedralicio e como é o museo no que estamos agora, tamén se puxo en valor, non moito antes incluso da declaración da muralla, pero a partir da declaración de muralla con máis, non, eu penso que pulo, apoio tamén institucional, fixeron posible tamén un coñecemento, non, de historia, como facendo posible, non, a palestra que temos hoxe en día. E eu penso que isto é un traballo continuado que leva moitísimo tempo dende moitísimas partes, dende investigadores, non, que se meten no chan, non, como pode ser Alcorta, como pode ser Felipe, como museólogas, non, como a directora, como restauradoras, como a que temos aquí, e como, non, habitantes dunha cidade que ao fin ao cabo descubren a súa historia, a poñen en valor e efectivamente entra un produto interior bruto moi interesante sobre as bacanais, non, que como eu consideraba primeiro o Lucus Augusti, non, hai que lembrar que estamos no mes do Lume Novo, acabado de pasar o Beltane, non, e que entre unhas quendas de unha cultura prerromana, non, a romana ven acaendo todo moi ben e sobre todo fixo posible a que moitísimas persoas que non sabían o que era nin o substrato galaico nin o substrato galaico romano puxeran en valor unha pizca do pasado. Para min é o máis interesante ante de que vestáis aquí, non creo, Circo Máximo, tampouco e Gladiadores aínda menos, non, estamos na Finisterrae peninsular, pero bueno, ao fin ao cabo é unha posta en valor dunha historia, dun pasado, dunhas investigacións, dun restos arqueolóxicos e sobre todo un eterno anel de pedra que nos circunda, eu penso, a todo o mundo que quedamos na morada desta urbe. Difícil dicir algo despois de esa palabra, pero o que sí quería dicir un pouquiño a carón do que se falaba antes, é que eu creo que tamén a percepción, xa non só dos lucenses, senón a de fora, desde de Lugo, de a percepción que se ten de Lugo mellorou tamén moito cor de Lugo. O sea, o que falaba antes da necesidade de reivindicarse como cidade, eu creo que non só se reivindica, que senón de fora tamén. O sea, esta festa dalle máis prestixio a Lugo, desde fora, eso sí. Sí. Bueno, todo se andará. Sí. Sí. Bueno, pois se non hai máis intervencións, pois damos por concluído esta mesa redonda. Agradezo, reitero o meu agradecemento á directora do museo pola súa acollida, a todos os asistentes, non, que participaron, os ponentes, desde logo, non, a Lola da Real Academia, que non, que a que se encargou da intendencia, e bueno, e hasta outra, non, que